las últimas tres facturas, bueno, 2015,
ademais, cando veñen facturas do 2009, 2010, alguna intervención máis? A BNG, como sempre nestes casos, vai expresarse para o tema de que todo mundo tendría que cobrar. Ben, pasamos a outro tema. Se encontra abstención, cambiamos, presión de utilidade, a favor, é aprobado de maneira. Sexto punto do día, aprobación da expropiación de mutuo acordo de terreos de propiedade da Comunidade de Montes de Petreiros na zona das no, pero se vos ustedes claro, hai 8 a favor e 8 que se abstenen. Aprobación da expropiación de un acordo de terrenos da propiedade da Comunidade de Montes de Petreiros na zona das Foi determinada a proposta favorablemente por unanimidade por todos os comisión. intervencións. Sí, pero non se alegramos moito que isto se fora, porque, bueno, nós insistimos cando foi a nosa moción, tratábamos os menos de áreas, das copas, a Castellina, o Instituto, e como se reconoce aquí no preámbulo do proxecto, na calidade de moitos estudiantes e estudantes de todas as nacións deben transitar pola calzada ou non dispoñer de vidas por ninguna das súas bases. Ademais, se frecuenta que ten autobuses e que aumenta o risco para os demais. O cual, bueno, existe unha alternativa que se estamos de acordo, pero bueno, que nos chamar a atención sobre que naquele momento un informe da Xunta da relación desde o terreno sí que tiene dúas. Podemos reconocer agora a realidade e enmascarar que se mascarou no seu día que sí que podemos estudiar tranquilamente por aquí, non é verdade, isto é necesario, importante, non se vai votar, por suposto, a favor de isto que é tan necesario. Gracias. Partido Socialista. Nada máis a favor, xa que hai un acordo da comunidade de Montes de Concello, pois, con o Instituto da Xunta. Ben, estou vendo onde por hoxe está a comisión que non podemos existir, pero no documento que ten como elementos aquí fálase dos lindes da zona do pabellón. Non sei que ten que ver unha cosa, ou queren eles a través por tirar ese acordo, queren que os lindes na zona do pabellón se cheguen a acordo. Sí, estamos con isto tamén, pero es que quixemos con esta adquisición a ver se somos capaces de facer bolón juntando a Comunidade de Petreiros, que como todos saben, o Concello é a compañía das institucións é certo que a vez está mellor e máis entendimento en momentos moi difíciles, hai moitos anos, e bueno, pues todavía quedan algúns plecos para ir a arreglar de fai moitos anos, entre eso de que, bueno, pues non está, eles non estaban de acordo, bueno, aí hubo sentencias incluso por medio, procedimentos judiciais, pero con este novo acordo que facemos para adquirir os terreos para esta obra, pues tamén incluímos o deslinde definitivo do pabellón estacioneiro, que, bueno, pues, o pabellón estacioneiro evidentemente está nunha parcela, na que unha parte era a Comunidade de Montes, e hai, pues, non sei, cerca de 15 anos aproximadamente, que a través de unha sentencia judicial hubo que abonar máis de unha cantidade. Despois quedou por concretar pues, outra parte do que onde está Cristina, neste caso do Vaso, a verdad, Miguel, se quisiera contar ahora aquí en detalle, non sería capaz, é un proceso farabosísimo, pero que está todo documentado aí para ver. O importante desto é que hai entendimento total entre o Concello e entre a Comunidade de Montes. Creo que estamos todos na línea de tratar de mellorar a parroquia, tanto o Concello porque toca unha parroquia onde temos a maioría das instalacións de
entonces a aprobación deste punto, votos en contra, abstención, votos a favor, aprobando por unanimidade. E vamos a los último que dice a aprobación da proposta para otorgar o nome de Patricia Martínez ao pabellón de Castelos. A ver, dictaminouse a proposta de correspondente e aprobada por unanimidade. Intervencións? Non, venga. Venga, nos, cando se nos comunicou por parte do portavoz deste tema, para poner un nome a unha instalación dunha persona, me da igual, Patricia, non me sei, é un arma de doble filo. Porque o día de mañá ver un hospital, porque nunca sabe o que pasa na vida. Pero claro, en ese sentido, por el sentido práctico de la cuestión, no por la persona, ¿vale? Que no incide nada, no tema. Pero claro, es que esto nos... Después dentro de unos años, ¿qué pasa? Si tenemos pabellones de Ferreira, dentro de unos años pasa algo en la vida, y tenemos que evitar eso. No nos gusta, simplemente porque a mellor frecuencia hai que revisar detrás do tema. E temos, por ejemplo, nas medallas de nos podemos retirar junto a la Rosana, pórtico, temos que retirarla, porque por un desastre económico que fixeron, ben con una vez, pero despois se demostrou que había que retirarla. Pode pasarnos igual, con Tini Carrera, etcétera. Pero claro, aquí tamén tengo algunas cousas, por eso nos ímonos a hacer en esta. Bueno, pois, como non podía ser de outra maneira, nos estamos de acordo, e máximo, cando Patricia foi aí onde empezou os primeiros pasos de baile, e onde eu os mirei, ademais, porque eu estaba na organización deso, entonces temos, eu especialmente sentirme orgulloso de que Patricia represente este problema. Gracias. A verdad que, Emilio, comparte completamente o que estás diciendo. A mí non me da máis ninguna vergonza reconocer que o día que le dixemos a mí me caían as lágrimas. ¿Por qué? Pues efectivamente por lo que estás diciendo, porque Patricia estudiou en ese colegio, vivió al lado de ese colegio, e foi justamente en esa ubicación donde el Centro Cultural tiene a súa sede e donde Patricia aprendeu a bailar. O sea que pues foi casualidade de que o pabellón pues, que non teña todavía máis que nome do colexio, porque a verdad que dalle nome de outro colexio que xa leva moitos anos funcionando, este era como o último que construímos. Bueno, pues a sorte de que justo é o que ten tanto que ver coa vida de Patricia. Entonces, me alegro de que cando me propuxo o Concello estudaras todos de acordo. Ahora me llegou a referir a Miguel, porque creo que unha persona como ela, na que o baile deportivo pois, é un deporte minoritario, non quere decir que non supone un esforzo terrible. E ademais un esforzo terrible para seus pais. Que ela ahora é autosuficiente, pero os que coñecemos a familia de Patricia sabemos que seus pais non facer un esforzo durante muchísimos anos para chegar ao nivel que Patricia estaba pedindo, porque é un deporte tamén que requiere un esforzo económico grande. Eu teño aquí o currículum dela, que todos podedes ver, que estaba na documentación de pleno, e a verdad que, despois de haber feito tantas recepcións, xa ten a medalla de ouro do Concello, pero ela sigue traendo galardón, sigue traendo boas noticias, sigue chegando con toda a ilusión como a primeira vez, cando lle chamamos para dar felicidades, e ela ven a recibir o cariño que lle damos. Bueno, pues, con este currículum que ela eu creo que merecía ter este pabellón o seu nome, e insisto, ademais, porque é un pabellón donde ela pues, pasou parte da súa vida. Mira, Miguel, o que tú acabas de decir pode pasar sempre, pero en todos os concellos ou as institucións non podríamos otorgar distincións de ningún tipo, pero hai que vivir o momento, é dicir, Óscar Pereiro ganou o Turquistán. Hemos distinguido como para que non é un pabellón. É verdad que, pois, hoxe se recuerdo no deporte, pero con a súa idade, e que, bueno, pois que no momento que foi, nos temos de acordo e que volveríamos a estar, porque era un momento onde tuvimos en plenitud, onde, pois, a verdad que era para estar todos orgullosos e para hacer a recepción que se fixo, non? Pois, se para
Patricia o merece, e o gallá mañá teníamos que ter este pleno a distribución de outra persona de nós. Aquí se entregan medallas ao mérito, educativo, cultural, empresarial. Cando se entregan as medallas ao mérito é porque hai uns requisitos que se recollen e que son un motivo de que a corporación entregue esa distinción. Pero non podemos pensar que vai a pasar dentro de 10 años, porque a distinción se falla no momento que se pare. A partir de aí, pues, a ver, que eu volvo a decir mismo, entonces nunca había distinción de ninguna persona, ¿no? Yo creo que é bonito, de verdad que é bonito que unha corporación recoñeza o mérito de personas en particular, como en este caso, ou como en outros moitos, de entidades empresariales ou colectivos, ¿no? Como se levan ciertos motivos deportivos, culturais. Eu creo que é motivo de satisfacción para quien o entrega, para quien o acorda, e para eles que son parte da historia deste concello. A partir de aí, evidentemente, poden pasar moitas cousas, pero non pensemos en eso. Bueno, a mí me gustaría que fuese un reconocimiento de toda la corporación, que fuese unánime, porque creo que esta rapaza no merece dinero. Creo que deberías pensar, estamos falando de un exemplo de muller deportiva, de muller traballadora, de muller que se esforzou desde moi pequena, primeiro coa axuda dos seus pais e despois en solitario. Por non nombrar claro, pero Bueno, digamos que... eu agradeço. Votamos entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobamos por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos resolucións que preguntan despois en novas preguntas, comunicación da alcaldía. Bueno, comunicar que o próximo xoves, que mañá, vamos a Santiago de Compostela a reunirnos coa secretaria estatal de urbanismo, vai o redactor a secretaria, para poder, bueno, pues ir perfilando o final de lo que vai a ser a aprobación definitiva do plan xeral. Entón, bueno, a partir de mañá, teño a secretaria que me pode informar do que nos vai a decir a Xunta de Galicia. Comunicarles tamén que desde o Departamento de Emprego e Economía se está facendo, bueno, se presentaron xa 2 obradoiros de emprego de novo para este ano 16 e máis o plan de empleo para este ano 16. Comunicarles tamén que a semana que ven estará a Conselleira de Medio Ambiente e Urbanismo, Beatriz Mato, para firmar o convenio da que vai a ser a futura obra que se contratará a partir de aí da casa do acondicionamento do aparcadoiro e máis a sostenibilidade das terras e o que está detrás do concello. Comunicarles que a Xunta de Galicia puxo en marcha un proxecto de senda peatonil pola carretera de Torrino-Gondomar, onde nos vemos afectados en unhas 3 kilómetros aproximadamente, o cual nos alegramos de esa noticia. Comunicarles que o consorcio do Louro máis Augas de Galicia pone en marcha por fin o saneamento de Robín e máis de Gándara, de Palmeira, Pedra do Corvo de Artín, Pedra do Corvo de Sela e Artín, e Pedraúche tamén. Con estas postas en marcha, penso que rematamos o saneamento prácticamente de Mos, quedando a Nacional 50 nos mostramos, non sei se cada unha se tamén. Quedamos a esa espera de la comisión. Bueno, pero creo que ayuda con bueno, a mí lo que Bueno, tamén comunicarles a ver se por fin vai ese proxecto que quedou a medias por temas económicos da Consellería, o apoio do proxecto da ampliación da estrada, a construcción de aceras e demais. Bueno, pues parece que agora van a sacar a votación por fin. E máis a Consellería de Cultura, como temos máis como nos cerrada a programación de los Europáticos, comentar de a corporación, a do mes de agosto, ¿no? E, bueno,
bueno, queríamos comentar primeiro o nome da banda de gaitas de Galicia, que o día 23 de abril a celebrar o seu 25 aniversario van a realizar un concerto en Montes das Porzas e o máis probable é que se acompañe tamén Carlos Bueno. Iso por un lado, estamos a traballar na organización do Son do Pazo, que van a celebrar o concerto o segundo ano consecutivo o 12 e 13 de agosto, verdes e sábado. Nada máis. Alguna comunicación máis? Pasamos a mocións. Moción presentada polo Grupo Municipal de Añamos para revocar a exención no pago do IBI pola Igrexa. Ten a palabra o Concello de Añamos. Buen día. Disfrutando dos privilegios que non nos entenden a día de hoxe, pois tenemos aquí o dos 15 acordos para que se pretenden o que se inste a modificar o artigo 72 do Real Decreto Legislativo 2/2004 que se estima a exención do IBI nos bens e inmobles propiedade da Igrexa Católica. Que se faga un censo neste municipio dos bens e inmobles rústicos e urbanos que están censados e registrados ao nome da Igrexa Católica e de outras confesións religiosas, así como das súas entidades e asociacións afíns. Que se inste ao Parlamento Español e que se derroguen os acordos do Estado Español ca Santa Sede, especialmente os asuntos económicos, xa que esta entidade religiosa incumpre obrigando a autoorganización da Igrexa Católica, como se contemplan de levantitos acordos e, consecuentemente, a iso se elimine o IRPF a casilla de asignación a Igrexa Católica. Que se inste as Cortes Xerais que se fagan as modificacións pertinentes na Lei de Facendas Locais, na Lei de Mecenado de fundacións e outras normas locais e leis estatais e autonómicas para evitar injustificables exentas do IBI e de outros impostos da Igrexa Católica e outras entidades públicas. Estamos a favor desta moción, xa que pensamos que sí, que debería pagar o IBI a Iglesia, así como pagan as asociacións e así como pagan as familias, que xa tamén teñen que entonces máis a Iglesia, que máis cando estamos facendo hasta traballos non sociais, que deberían al menos pagar. Como se ha pasado outras veces, o denegarse a trozos este tema con outra moción. No ano 2012, no de julio de 2012, presentamos o registro. Bastante de abril, lo que pasou aquí hai tempo, solamente hai 4 anos. Ben, simplemente decir que xa se presentou por José Manega nese ano, no 2012, no Parlamento Español, unha proposta de lei, non de lei, que estaba o goberno a restar os cortes por Santa Sede, e tamén se presentou unha proposición de unha lei para que se rega a pagar ao IBI. Simplemente, bueno, as cousas prácticas que traen as cada X tempo, nós cumprimos o noso traballo. Simplemente completar algún dato máis. En Galicia, ahora mismo, o valor catastral das posicións, ahora mismo, perdón, ano 2012, cando incrementouse o baixou, naturalmente se incrementara, que está moi listo, valía 426 millóns de euros. Unos pobres moi pobres, que despois andan pedindo por aí. Totalmente a favor da moción. Tenemos a votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Repetimos a votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Queda resultado con totalidade de votos. Seguinte moción do Grupo Ganamos. En caso, o que pedimos é que, en virtude do carácter profesional que ten o Estado español, como se recoñece o artículo 16 da Constitución Española, consideramos e pedimos concretamente que se recoñezan polo Pleno 4 puntos. En primer lugar, que o Concello de Mos acorde a non participación da corporación en manifestacións de tipo religioso. Igualmente, que acorde que os actos oficiais organizados polo Concello non tengan manifestación de tipo religioso, e son casos excepcionais que, de acordo da Xunta de Voceiros,
que pode haber representantes do Concello en actos religiosos, como, por exemplo, a recepción de alguna persoa ilustre, incidentes con víctimas no Concello ou no caso de víctimas de violencia de xénero. En segundo lugar, que polo pleno do Concello se acorde delegar no concelleiro competente a relación cos representantes da Iglesia no Concello de Mos. O resto de concelleiros, cando participen en ceremonias de tipo religioso, que o fagan a título individual en ningún caso na súa condición de autoridade ou representante político. En terceiro lugar, cando alguna confesión religiosa que conte con espacios propios en Mos insta a colaboración do Concello para un evento religioso, a participación municipal sexa basicamente garantir a seguridade e limpeza que requiere habitualmente calquera movilización ou acontecemento ciudadano. E por último punto, que o Concello, para garantir a protección do dereito dos demais ao exercicio das súas libertades públicas e dereitos fundamentais, non será obligado a practicar actos de culto ou a recibir asistencia religiosa contraria ás súas condicións persoais, non permita a difusión mediante megafonía de ningún tipo de evento ou ceremonia religiosa, salvo en casos puntuais, como poden ser festas patronais ou eventos non que se sobrepase o aforo nos espazos dedicados ao culto, e sempre respetando os niveis sonoros legalmente estipulados. Como isto, únicamente queremos discernir o que é a práctica religiosa individual, que, por suposto, debe ser permitida e debe ser garantida, da intervención dos persoeiros, concretamente dos corporativos, na vida religiosa, que en ese caso debería estar completamente desligada unha da outra. Gracias. Partido Socialista. Bueno, o Partido Socialista vai votar en contra desta moción, primeiro porque, vamos a que haxa un acto religioso debe de ser un pouco libre, de que o que queira ir que vaya, o que non queira ir que non vaya. Eu, por suposto, non vou ir. Entonces sería casi coaccionar tamén a que eu impoñemos outra, eu recortamos esta. Eu penso que debe de ser unha cousa libre e cada un que vaya a donde lle apetezca e que respeto que diga. Entonces, eso por un lado. Despois, o tema dos altavoces das megafonías, isto, unha vez máis, bueno, sí, a verdad que na festa se está escutando misa a través de megafonía, pero non é iso só. Tamén escutamos outras cousas que a veces non nos gustan, as megafonías están por aí, e, bueno, pois se non che gusta, tens que admitilo, porque outras veces se están con algún tema que a ti che gusta e che sona moi ben, e outras veces che sona mal. Entonces, creo que debemos de convivir un pouco e respetar un pouco que cada un faga aquilo, mentes que sea dentro de unha orden e un respeto, aquilo que te apetece. Gracias, Miguel. Estamos de acordo co espírito desta moción, sempre lo repetimos, obviamente, nos están buscando as comerinas, en la que neste estado non está totalmente insulado, ¿no? É vergonzoso ver a Guardia Civil al lado dun Cristo, cosas destas, vergonzoso, pero lo temos. Andamos con manos quentes con estas cosas, todavía que romper directamente este texto, ¿no? E iso non é falta de respeto. Cada un que faga o que dá gana na súa vida privada, pero o Estado é o Estado e a Iglesia é a Iglesia. Despois, o que non nos gusta, eu creo que se podía retirar, vai de guerra, non? Obviamente. Pero hai aquí unha cuestión que cando se acordan os concellos poderá haber representación do concello en actos religiosos, porque está facendo referencia solamente actos institucionais, a como institución, ¿no? Personalmente con traballo legal, pero como institución non demos espero este paréntesis aquí, me parece moi lamentable, porque claro, xa facemos que hai personas de primeira e segunda, xa vamos a ir a defunción da Guardia Ilustre e tener moitas víctimas de violencia de xénero. Por exemplo, se mora alguén do concello, non vamos a ir, vamos a entrar no concello. Claro, eu, non, pero bueno, vos está dicindo eso, metendo vos un pouco a moción, non? Estou respetando absolutamente a moción, esto sobra solamente, ¿no? Porque a decisión é para ir a acto que se queira ir. Sobra absolutamente ese... Esa sería parte o que vai interpretar. Eso é sobre as excepcións. Sí, as excepcións quitadas porque cualquier excepción al final é discriminación por demais. Por a nosa parte non había problema. Entonces, bueno, nos, si se retira, por ejemplo, eso, pues si lo retiran, nos apoyaríamos. Sí.
Eu quero dicir que, claro, moitos sabemos bastante, xa non na corporación. E nadie, ningún grupo político hasta ahora, dixo que tiene poder. Eu pago libremente o que quero poder. Por fazer de cambiar os grupos, e descambiar o mundo en 8 días, e non vamos a ter que andar a cabeza para baixo, porque para arriba, porque a verdade, que presentades cousas, eu nunca vos dixo na voz por mirar a la iglesia, nunca vos dixo. Igual que eu respeto basta de correcto, a mí. E vos de saltavoces. Entonces, aquí hai que prohibir todo. Porque ahora, por exemplo, aquí en Mos, estás moi acostumbrado a andar con os altavoces a anunciar os vinos, por exemplo. E os vinos son as festas. E as festas ten un nome muy usado. Non hai que prohibir tamén. O sea que aquí, dentro de algún papel a mí, dicindo mal del padullo. E me parece que non podo subir a casa. Non ni falar con dicir. Home, Miguel, vamos a falar dunha festa e sabes que disfrutar desta festa. Ir nun centro, da familia, seguro que sí, que é amigo. Incluso, bueno, como unha carne que aquí, perfecto, personas aquí, todos os días están aí a comer. Non pasa nada. O eso que vamos a respetar o seu asunto. Que vos queres impoñernos e só podemos ir a nos mandar de fora. No, pero non vai nese punto. Non estamos dicindo que cada un, no seu ámbito personal, pues, faltaría máis que acuda aos actos religiosos que queiran, que as misas, novenas, que queiran, por suposto, que aquel que queira que vayan. Estamos dicindo que como corporativos, como representantes de todos os veciños, veciñas, non todos os veciños son creyentes, hai agnósticos, hai os creyentes, pero representamos a todos, e como representamos a todos, habrá veciños, unha minoría que será de outras religións, pero tamén hai os agnósticos, hai os ateos, entón, como representamos a todos como corporativo, porque o mellor non, porque esas personas non difunden cal é a súa ideoloxía, pero como representamos a todos, os corporativos non deberían ir na condición de corporativo, que é o que estamos dicindo, na condición de corporativo representando a todos os vecinos. Por suposto que a título individual cada un debe facer o que queira, no ejercicio dos seus vecinos, por suposto, faltaría máis. E o único que estamos dicindo é que non se permite tampouco os novenas, ni moito menos. O que estamos dicindo é que, por respeto a aquelas personas que non queren participar da vida religiosa, que por megafonía non se difunda todos os mensajes. Eu sei que na miña familia, prácticamente todos, pois van, pero hai unha minoría, que será unha minoría, pero que sí que non está de acordo con que se difunda esa megafonía para todo o mundo. É dicir, imagina, unha minoría de musulmáns, imagínate, unha minoría de agnósticos ou ateos que non queren recibir ese mensaje religioso, non teñen por que escuchar a megafonía. Home, pode haber un tema puntual cando hai está completo o aforo desa iglesia, pois que se porque había para que as persoas se quedan fora. A tua compañía decía na comisión que había algún musulmán. Os musulmanes cando están aquí tendrán que respetar o que nós temos aquí. Ou temos que dar carne para algún musulmán. É que eu non entendo. Eu creo que... Unha pregunta. Depende dese que o Concello prohíba que as novenas ou os temas festivos religiosos salgan por megafonía. Vamos. Vamos, un pouco de seriedade tamén, o sea, que pretende que o Concello chaga as funcións de festas que prohíba que as novenas ou que as misas do santo patrón de esa parroquia? Hombre, por favor, eu penso que hai un montón de emocións para traer aquí, menos esto. Eu arroba visto as festas de San Rotelio, pero igual non estamos falando por nós, estamos falando por respeto a aqueles veciños que non pagan esa religión católica. Se trata do respeto pola convivencia con todos os veciños e por ese mismo motivo. A ver, este goberno vai seguir apostando por esa convivencia, como mañán chegará unha comunidade musulmán ou que sea, e quere celebrar a súa festa, pois que Concello obviamente non vai prohibir. Pero entonces, si realmente desde o respeto da convivencia, pues hasta ahora está funcionando demais, non sei por que se trata de buscar cousas aquí, porque ao final, a ver, eu leo a moción esta, poñedes aquí que os operarios municipais, cando hai un acto religioso, o sea, os operarios municipais hai un acto religioso, actúan como calquer evento, non van a ir a reivindicar as campanas. Vamos a ver, neste caso, esta é unha moción un pouco xenérica, porque está previsto para o tema da Guardia Civil cando acompaña procesións, como estamento, claro, pero este non sería este caso. Vamos a ver, aquí o único que estamos dicindo que non se dá, que a policía local, cando participe nun acto religioso, sea para no exercicio das súas funcións, é dicir, para regular o tráfico, para regular a seguridade ciudadana, e os funcionarios de limpieza para recoller
aquí hai unhas costumbres que non van a deixar de ser que nas parroquias pois hai festas aos patronos, patronas das parroquias. E o Concello sempre colaborou. Como colaborou? A veces o plan de banda de música, pois a veces nos piden se podemos cortar unha carretera, pois cortamos a parte desa procesión. Mira como colabora o Concello. Pero iso non se pon, aunque non se estamos. Bien, entonces, aparte de eso, pois o goberno acude a onde o chaman. Eu a título personal, como son de aquí, pois a título personal toda a miña vida como visto a carretera e quería ir onde que sea alcaldesa, porque non deixo unha casa ao cargo, levo comigo. E cando mañá non sea alcaldesa seguirei indo, ou a San Blas, ou a Cristo dos Cabaleiros, ou onde sea. Pero como alcaldesa, vou a outros sitios onde antes non iba, porque me convidan, e vou a seguir indo. Pois só faltaba. Só faltaba que me convide a Festa do Libramento a participar con eles e non vaya. Só faltaba que me inviten a San Pedro de Cera e que non vaya. Só faltaba. E que eu son alcaldesa de Mos. E estes señores son o goberno de Mos. E os que están deste lado son esa corporación de Mos. E tedes que ir a onde nos chama. E que só faltaba. Entonces, non vamos a seguir a facer. E se mañá hai unha agrupación musulmán aquí neste Concello e que decide, pois, celebrar algo que nos convida, pois seguramente vaya, porque serán veciños deste Concello, inda que sean de outro origen. Entón, o Concello vai a seguir participando da realidade que temos diante en este momento, que é que todas as parroquias pois convidan, celebran, conmemoran e traballan, e traballan, porque eu creo que todos sabemos o que se gastan as comisións de festas para poder celebrar o santo patrono dunha parroquia, e carai, se traballan esas comisións de festas. Oye, pois mira, eu lles aplaudo de que dedican o seu tempo de vai ao bolsillo para poder hacer esa celebración. E como non vou ir a participar con eles? No, pero no está diciendo ¿Cómo que no? Se me está diciendo que no. No, pero estás cumpliendo en ese aspecto. No está diciendo que no se participa en comisión de estas asociaciones de vecinos. Estamos diciendo únicamente que nos actos litúrgicos. Las misas, es decir, que como corporativo, porque en este caso estamos representando a todos os vecinos. En un nos teñen no siguen a o sea que eu, por exemplo, sempre o lunes do Libramento me invita a comisión de festas a tomar un viño con eles. Me invitan a participar a misa e lle digo, no, adentro non vou, porque teño un acuerdo do pleno, entón espero fora. E cando termine tomamos o viño. Mira, Miguel, isto que estou contando é a realidad. Entón hai que ser un pouco serios cando traemos este pleno moción, sin pretenderes que o goberno vote a favor. Pues isto sería normalizar o que... Normalizar o que sería... A ver, tienes que partir da base... A ver, pero que respeto a ser de todos os vecinos, é que só faltaba. É que só faltaba, pero mira, non pode olvidar vostede de que neste Concello o 90% son católicos protestantes. Eso ten que saber. Sí. Mire, pois, que lle digo que 70, se queda máis tranquilo, pois o 70%. Ben, bueno, que vamos a repetir, que eu participo dos eventos deportivos, dos eventos... que se representa como corporativo, que se acuden a actos religiosos, como yo, personas no estarían de acuerdo, pues no se lle está respetando. Bueno, pero aquí estamos obviando algo importante. Lo importante é que al final aquí hai un grupo de goberno, o cal pues, quere seguir convivindo, e seguir respetando, e seguir organizando os eventos da maneira que organiza, e o día de mañán que haya outra corporación ou outro grupo de goberno, pois o decidirá a súa maneira. Neste momento non nos sentimos cómodos facendo o que se fai e respetando aos vecinos que consideramos que temos que respetar. Non hai ninguna intención por parte do goberno de aceptar de que se controlen as megatonías das comisións de festas a ver o que se dice con as megatonías. Non hai ninguna intención do goberno de prohibir o que non se fai, de que se a policía local participar en a procesión, na miña vida. A policía local, o moito que pode colaborar con unha festa é pois se deciden que corta unha carretera pois uns minutos, unhas horas para pasar unha procesión. Corta a carretera con unha cinta e punto. Eso que hai, eso que pon aquí. Os traballadores do Concello, pois obviamente ningún colabora con as comisións de festas, un traballo é outra historia. Os traballadores do Concello o que poden é a veces traballar para as directivas que organizan pois canteras de Estado Codillo, ou canteras do Pazo, ou canteras festas que non son religiosas, que o Concello colabora e os traballadores limpian. A ver, isto non ten de verdade para non se presenta ben. E o goberno, que temos hoxe, participa con que nos convida, sean actos deportivos, culturales,
Participamos con que nos respetan, porque temos a obligación de facelo. E vamos a seguir facendo. Xa o antes. Aquí a nivel particular cada un pode facer o que queira, pero a nivel institucional tamén. É dicir, todos os concellos temos a libertad para participar onde queramos participar, sempre que nos falte respeto á institución. Só faltaba. Se é un acto que tenga algún tipo de violencia detrás do terrorismo, por suposto que condenaremos e aquí non se permite a nadie que participe. Pero se non, todos os concellos temos a libertad para participar donde a poboación nos pida. Votamos. Votos en contra, Partido Socialista, Partido Popular, abstencións, votos a favor, PNG, gañamos. Queda asignada. Terceira moción, vamos a retirar o que o Partido Socialista non lo permite. Entonces, vai a ser declaración institucional presentada por esta corporación en relación ao preacordo suscrito por los jefes de Estado del Gobierno de la Unión Europea con Turquía. Bueno, existe una moción presentada por el Partido Socialista y solicitamos que fuese una declaración institucional de este Concello, donde, bueno, pues, o que vamos a mostrarnos, vamos a mostrar o rexeitamento co acordo alcanzado entre os jefes de Estado do Goberno da Unión Europea con Turquía, contempla a devolución a Turquía de todos os inmigrantes, incluídas as personas demandantes de asilo ou sirios e de calquera outra nacionalidade que cheguen á Unión Europea. Tamén o Concello de Mos exixe á Unión Europea e aos Estados membros dar unha resposta humanitaria urxente ante a grave situación que viven as persoas refugiadas, respetuosa co dereito internacional de asilo e os dereitos humanos. Neste senso, o Concello de Mos insta ao Goberno da Unión Europea e aos Estados membros a retirada de calquera acordo, pacto, convenio ou proposta de acción que non respecte o dereito internacional de asilo ou convenios internacionais sobre o dereito dos dereitos humanos asinados pola Unión Europea. E o Concello de Mos súmase ao manifesto Pasase Segura suscrito por multitud de organizacións sociais, sindicatos e partidos políticos de toda a Unión Europea neste sentido. E insta a Unión Europea e aos Estados membros a que ordenen a creación de corredores humanitarios e que posibiliten dende o respeto asilo a estas persoas entre os 28 Estados membros da Unión Europea. Votamos esta declaración institucional, votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobamos a todos. Quería propoñerlles unha moción urxente que se entrega agora ao Concello, que tamén, se lles parece, e de forma moción do Partido Popular, podemos facela como declaración deste Concello. Ahora lles explico por que atraemos, se me pasou a mí outro día falarlo na Comisión de Participación, a raíz dunha visita que tivemos a Tesca há 15 días, ou justo antes de Semana Santa. Bueno, pues fomos a inauguración dunha aula multisensorial que ponía en marcha esta entidade onde saben que hai veciños discapacitados intelectuais de los concellos todos de toda a comarca, non solamente de Porriño, e aquí temos bastantes tamén. Entón, bueno, aparte de que foi un acto entrañable coas persoas discapacitadas, pois ao terminar nos entregaron un manifesto a todas as persoas con responsabilidades políticas que estábamos ali. E ese manifesto, pois, cando cheguei ao Concello le decía a Sara que me parecía moi apropiado hacer unha declaración ou unha moción donde todos sintamos este problema e que instemos desde aquí a todas as administracións públicas a que poñan todo o que estea nas súas mans para que este manifesto se transforme en accións concretas, que ao final do que se trata con este manifesto de apoiar a discapacidade intelectual, o desenvolvemento destas personas e, sobre todo, que tratemos a estas personas como merecen, que son ciudadanas e personas iguais que nós, que sí con as dificultades, pero que ao final teñen os meus sentimentos, que perciben o mesmo que percibimos e a veces nos olvidamos disso. Entón, bueno, pois, se les parece, tratándolo con todos, ou non. Sí, votamos a proposta é un manifesto institucional. Sí, do Concello, é dicir, isto está... Pero retiraría a cosa como manifesto institucional. Claro,
bueno, nós queremos insistir en que está de intentar que non venga así de repente, a pleno, que non se va a ser frente de algo. Estou dicindo que despistei na Comisión de Luz, creo que xa o expliquei, despistei. Non hai máis cuestión que esa. Después complicando los papeles, Bueno. entiendo. Porque ahora mismo, ¿cómo nos hemos oponer a una cosa? Pues por eso mismo, creo que esto non ten moito vuelta a quedar. Pero sí de relevante, porque estamos viendo aquí correndo, pasando os papéis, a Sí, velocidad, era un procedimiento normal. Ben, nos centramos a favor, non hai problema, para unha integración institucional, pero digamos que tamén queremos deixar claro, con a mesa, non tanto na anterior como nesta, que vos os partidos tedes, que son neste caso, todos ustedes, primeiro gobernantes en Europa e tal gobernando institucións, todos internamente todos que tedes que dar caña tamén. Está moi ben que pagamos isto non va a ningún lado, entendemos que non va a ningún lado, queda ben, apoyamos perfectamente, pero vos, el gobernando, está recortando por todos lados, vale, era cosas os caballitas, ¿no? Siempre sin, ¿no? Un poco claro o tema. Queda ben, pero... Evidentemente, creo que desde o pleno de Mos, tanto na moción anterior como en esta, podíamos facer isto e non facer nada, porque evidentemente pode vostede decir unhas veces que estamos gobernando en un montón de sitios, pero algo que non nace aquí o problema desde aquí se pode resolver. Pero si aquí hai un goberno que na moción anterior pide, oye, sumémonos todos a esto, non podemos facer nada máis, e a isto invitamos a que sea unha cuestión de todos, e que non o Concello de Mos pode resolver isto, pero si o Concello de Mos pode ser un granillo de arena máis en outros moitos que ten que haber, evidentemente. No, todos de acordo e... Sí, Partido Socialista. Vamos a ver, en principio, si o leemos con cuidado de atención, pues hai temas aquí que, bueno, que tampouco están totalmente claros. Unha persona incapacitada hai que ter unha valoración por unha persona competente que decida si pode votar, si non pode votar, si pode firmar, si non pode firmar, porque, a ver, non podemos decir, pois si vamos a dar o dereito de punto unha persona incapacitada que malamente pode escribir, pero en as súas facultades ben, sí, pode decidir firmar, votar, pero tamén pode ser incapacitado e non pode hacer eso. Entón, eso nin se pode abrir, nin cerrarle a todos, nin tampouco se pode abrir a todos. Si vamos lendo punto a punto, hai varias cousas aquí que, bueno, así en llano, tampouco podrían ser. Tampouco estamos facendo de todo ben. Bueno, pues nada, aquí cada un decide. Esto é o que o Centro a Cesca nos entrega e isto é o que o Goberno entrega para que se vote. Entón, si o Partido Socialista se quere abster, pues se pode votar por parte do resto, pero na moción de Gañamos Bloque Particular. É un apoio á discapacidade intelectual. Un manifesto que a Cesca nos entrega e que a mí me parece apropiado traerlo. Non hai máis nada que eso. Claro, yo partiendo de esa base, porque si fuera pozo, se podía leer un poco más detenidamente, partiendo de la base que ven de otro lado, pero claro, yo por ejemplo, un punto que dimos también los profesionalistas, yo creo que se refiere non a eso, se refiere a que una persona está encamada que non pode ir a votar. Se refiere a eso. Non vou máis alá, claro, se vas máis alá, pode expresarme. Claro, si yo estoy encamado, no puedo mover, no está previsto que venga una urna a mi casa que vote, eso sería o problema. Emilio, tú tienes conveniente de retirar eso tamén, retiramos esto. No, vamos a ver, lo único que están diciendo aquí... Vamos a ver, esto foi totalmente así o 100% presentado por eles. Sí, tal cual. Sí, que estamos haciendo. A ver, pero esto é un sexto que nos creo. Vamos a ver, creo que está en un segundo punto. É necesario. É un sexto. Si non, como non vamos a estar de acordo en que teñan todos os dereitos, pero claro, non podemos tampouco decir si sí que os teñan totales, lle correspondan ou non. Eso sería, non sería ser. Este é un sexto, que eles non piden que isto sea unha moción. Este é un sexto de que cando salimos por a porta nos entregaron este manifesto a todos que estábamos aquí. E son eu a que digo, pois eu creo que isto é
a ver, aquí creo que están confundiendo términos. Vamos a ver. No último, no que se reivindica, o no se reivindica, xa está dicindo que se lle teña en conta antes de, que se informen xuíces, fiscales, abogados, quen sea, antes da súa incapacitación, despois a maiores, como exemplo, únicamente que se lle teña en conta a súa decisión. Iso non contradice unha cousa como outra. Non se está dicindo que se lle permita votar de instrumentos, simplemente que no seu día a día pois que se teñen en conta por menos as súas decisións. A ver, o tema de votar foi un tema dos que máis destacou así en principio. É verdade, foi porque, vamos a ver, para nada vamos a estar en contra de que se teña o máximo de dereitos posibles. Para nada. Que pasa? Que un tema ven así ahora, que se lo vas analizando punto a punto, pues vas encontrando puntas. Entonces, pues, o facelo unha cousa seria, non vai dicir, bueno, como estas personas que entregaron isto, vamos a decir que sí, tampouco. Creo que se debe decir sí ou no con base. Entonces, pero por ese tema que non deja de ser. Votamos a favor e non pasa nada. Pues entonces esto facemos como moción da corporación. Esta é a declaración institucional, non, porque estamos a unha moción da corporación. Venga, votamos a inclusión, votos en contra, abstención, votos a favor. Incluímos na orden do día e agora votamos entonces a moción, votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobamos por unanimidade. Pasamos a dos preguntas. Yo tenía aquí por escrito, pues antes de 24 horas, por ejemplo, que no sean respostables en esta sesión. Pero, bueno, creo que va a ser respostado o no, pero creo que la aprobación dirigido a Consellería de Urbanismo, en todo caso que corresponde, que esto sea su conceptual. Y bueno, existe unha conciencia xeralizada, como xa comentamos antes, referente ao cambio das postas, esa argumentación de que a zona de comunidade, os centros públicos, ten que ser elevada na súa urbanización. Pero, recientemente, construíse un muro diante do cambio das últimas, que claro, ese muro que se pode ver nas diferentes fotos interrumpe a rúa procedente de núcleos. E ademais esa zona que é unha zona de na avenida que ven procedente do incluso pasa por diante do instituto onde atracan a maioría dos autobuses. Enfrente existe unha casa que é o número de alojamento das comunidades antes, na que foi construído un muro que, justamente ese momento, incluye a Bengarrúa que é un incluso a casa de más. Porque o muro pues está metido diante da Bengarrúa. A nos consta que o propietario está disposto a un queo maior ese muro. E por eso, bueno, nos creo que ese muro é suficiente para que esa Bengarrúa tenha continuidade para o argumento que decíamos a Constitución a zona das pozas, para que pues eso, a seguridade dos habitantes sea boa e o exilo de la zona de sea posible que pase por esas cosas. Mire, como no tengo relación con ustedes, lo que comunicamos, estas son las preguntas del año pasado, y ahora formulamos a por escrito ayer, o cuando consideremos las contestamos. Las preguntas
de su tiempo. Eso é unha decisión que nos permite a lei, só le faltaba. Bueno, Continúa. y este é outro emprego, como a señora alcaldesa, que resulta que ao ser diputada provincial, no que é o Partido Popular, e pertenecer a 8 comisións informativas, cobra 200 euros por comisión, 475 euros por pleno, e percibe habitualmente 2.075 euros mensuais da Diputación da Cultura, ademais de dietas e outras comisións de premio extraordinario, o que supón os ingresos estimados mínimos de 24.900 euros anuais, que sumados ao salario que percibe do Concello de Mos, resultan os ingresos anuais brutos de 73.576,5 euros. As ocupacións da alcaldesa de Mos da Diputación asociadas ao seu cargo neste organismo repiten o seu traballo no Concello. Se non realizan unha labor exclusiva para o Concello de Mos e dedican unha grande parte do seu tempo a súa labor na Diputación ao sentido do Partido Popular. Resulta inmoral que cobre unha exclusiva deste Concello que xa non é real e práctica. Por lo que con fin de axudar a sanear as arcas individual do Concello e para ser congruente coa súa aplicación neste Concello, se fai o seguinte prego: que a alcaldesa renuncie a percibir do Concello de Mos a cantidade económica equivalente a que percibe a Diputación. Estas son preguntas. Nos estamos. Están tamén formuladas por escrito antes das 24 horas. E recordo, como dice, que normalmente debe ser contestada neste pleno. Pero bueno, non quero justificar a verdade. A primeira pregunta é por que non admitió a trámite a moción presentada por Gallamos en forma de tempo para que o municipal acordara rematar as obras que no seu día quedaron inacabadas de xeito que se construía o tramo de muro de construcción que falta por rematar segundo o trazado de proxecto aprobado, así como dar continuidade a la rúa no vial que enlaza o vial que se envía al vial 55 con urbanización San Eleuterio denominado Camino de Correa. A outra pregunta é dado que en diversos medios de comunicación, en Facebook, nas redes sociales, aparece vostede como mérito no seu currículo licenciada en Químicas pola Universidade de Vigo. Nós temos datos contradictorios ao respecto e que, posto que nós temos ser transparentes e, de verdade, pues, facer valer os nosos méritos de ponderabilidade, a minha pregunta é se usted é realmente licenciada en Químicas ou non. As seguintes preguntas son para a Consellería de Urbanismo. En caso de que haya alguna que non corresponda, pois, algún outro. Hai unha pregunta máis. Además dos anteriores, que dado que continúa a circular polo Camiño de Rosalino e Sendillera, os camiños de maior tonelaxe é permitido, cal é o protocolo que se sigue para controlar o tráfico pesado e as sancións que foron impostas nos últimos 8 meses e coa cuantía específica de cada unha referente a cada sanción. O meu é un robo o pasado 10 de marzo pola mañán hai constancia que hai unha chamada a Protección Civil un gato que está subido nun árbol. Un veciño hai un vídeo onde a Protección Civil está subindo a un árbol e a fotógrafa do Concello está grabando. Iso foi o día 10 pola mañán. O día 11, o día seguinte, ás 5:30, máis ou menos da tarde, este veciño ponse en contacto comigo personalmente e faime chegar ese vídeo, o Palmiro, poño en contacto con Protección Civil
O gasto está ali desde o día anterior, levaba outro día máis, o sea que levaba 2 días e pico ali, non se fixo nada máis. Entón, vendo que isto era un viernes pola tarde, a última hora, entrábamos nun fin de semana, hacíase noite, porque en media hora hacíase noite, hubo que tomar a decisión de cortar o árbol no momento. Eu rogo que non volva a pasar unha cousa parecida, porque non se pode cortar un árbol por un asunto destos, para eso temos unha protección civil que se non pode arranxalo e buscar acuerdos ou axudas de outros lados, que hai solucións para baixar o gato. É solamente iso. Gracias. Antes de darle paso a Patricia, yo que decir, entre o tema da Iglesia e a miña licenciatura, señores de Gallamos, están dicíndonos en silencio que ben o está facendo o goberno de Vox. Cales son as súas preocupacións? Díganme. Si estou licenciada, non estou licenciada, si o gato sube, subir, foron a buscar, oye, o outro, si a alcaldesa vai a misa, non vai a misa, o goberno do gato, sí. Patricia, adiante. No, Emilio. Vamos a ver un par de temas aquí. Camilo, o tema do Camiño da Gándara sigue igual. Aquí na ponte, aquí lo era conveniente acelerarlo antes de que haxa un problema. No, vos non está. No, estuve ali antes de que... No, Camilo, sabes que procuro vigiladas antes de pedir. O sea, si empezaron as 9:30 pode ser, antes non. Isto... Cando hai que cambiar un pleno, si pode ser, porque ao final, pois, hubo que cambiarlo, era un día, despois, a moción política non estaba de acordo, non podía. Entonces, a ver se podéramos, xa que se cambia, poñerlo unha fecha que nos fora un poquinho mellor a todos, porque que pasa? Que a fecha xa non é boa, pero bueno, está acordada. Entonces, si tes unha programación para o último lunes do mes, despois, encima, se se pasa un miércoles, pois bastante peor, sendo este horario. Entonces, cando hai un cambio, si podemos, por lo menos, poñelo nun horario moito máis flexible e máis cómodo. Hai un camiño aí en Ruedo que se estaba esperando, cando viñan as cartas que le echaban, se estaba esperando a que o tempo mellorara para prepararlo, se mellorou, se empeorou, a ver se mellora esa capa. O tema do alumbrado definitivamente funciona, non quedan algunos farolos por medio que non encenden, pero sí, funciona. Pero sobre o alumbrado diría unha cousa, que ahora mismo está funcionando aquel alumbrado, e é verdad que hasta provoca que é demasiado alumbrado, porque se xunta Mos e Porriño. Ali hai un alumbrado de Porriño e na Salvador. Entón, o alumbrado que ven da Salvador de Porriño é como hai tamén o de Mos. Na carretera nacional? Sí, na carretera nacional. Hai diante de Salvador o alumbrado de Porriño e despois está o de Mos. Entón, eu diría de que en varias, o sea, en zonas se vai facendo un estudio do alumbrado para que non este sobrecargadísimo e en outras zonas facendo falta. Entón, ainda que sea por zonas, pouco a pouco, pois ir, porque claro, ali a verdad que, hai unha zona, hai unha línea por lo menos que sopra. Si está o de Porriño, e o fin ao cabo é igual. Si está o de Luz, eu digo así por zonas, pouco a pouco, porque con iso, aí facendo un pequeno estudio, ese alumbrado en colaboración con Porriño podría se unir totalmente, podría chegar ao alumbrado sin romperse moita cabeza, desde unido co de Carnacido, con Migo Longo, podría chegar a Ponte Seco ao alumbrado, sin máis, hasta incluso sin poder, ou mellor, hasta incluso sobrando algún proyecto. Gracias, Silvia. Miguel, no hay. Bueno, pues si no te preguntas.
Vale.